Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores. Podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro, queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, nas Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com.
Moi boas festeiros e festeiros, estamos hoxe en Ribeira, nas festas de Ribeira. Acabamos de salir agora mesmo da misa e imos agora ca procesión. E mañán, por suposto, sardiñada. Estamos co alcalde de Ribeira, con Luís Pérez Barral. Que tal a festa? Contanos un pouco de que vai esta festa. Ben, pois estamos nas festas do verán, unhas festas moi agardadas todo o ano, especialmente pola rapazada para desfrutar das atraccións. E agora mesmo pois estamos na procesión a Virxe do Carme, a patroa dos mariñeiros, e por tanto, como concello, o que queremos é renderlle unha homenaxe a todas esas persoas que están vinculadas do mar e que a procesión do Carme trascende do relixioso e é un sentimento de cariño de todo o Ribeira pola súa xente do mar. A verdade, eu vexo que o levades dentro, levadelo no corazón. Por suposto, Ribeira naceu do mar e vive do mar, e por tanto, pois como ribeirenses estamos moi orgullosos das nosas raíces e é un día para homenaxear a todas as persoas que dunha ou de outra maneira vivimos do mar, porque independentemente de que teñamos familia, que prácticamente todo Ribeira ten unha persoa que traballa no mar, indirectamente, pois toda a economía tamén se move alrededor deste sector económico e, por tanto, pois hoxe, o día grande das festas de Ribeira, pois tamén é pois merecido, non? Que lle rendamos este cariño e recoñecemento a esas persoas. Pois moitísimas gracias, Luís. Gracias a vos. Como se vive esta festa da Virxen do Carme? Bueno, creo que quedou claro hoxe, non? A cantidade de xente, hoxe había por 1000 sillas na lonxa e non había sitio para sentarse, e vívese con moitísima devoción. É un día dos mariñeiros, é un día de toda a xente que ten vínculos co mar, somos todos. É un día moi, pois eso, moi importante que un pouco se viva a flor de piel, non? Moi ben. Sí que se vos ve, a flor de piel. E outra cousa que vos iba a preguntar, por que a celebrades hoxe e non o Día do Carmen? Pois mira, ten que ver cos mariñeiros, co seu traballo, cando veñen de vacacións, entendía que era eso, que era cando viñan os mariñeiros, pois eso, de vacacións ou para pasar uns días, cas súas familias, esas cousas, non? Era cando máis mariñeiros había en terra. Entonces, esa era unha das razóns, polo que eu teño entendido. Ah, bueno, pois mira que ben. Bueno, pois moitísimas gracias, é moi bonita esta procesión e a festa, vamos, mañán volvo e seguro que me vai encantar. Sí, seguro, seguro. Gracias. Gracias a vos. Moi boas, estamos aquí con Ventura, certo? Padriño de todos estes que están aquí. Correcto. Vamos a ver, nós somos portadores de toda a vida. Somos marinos e somos portadores da Virxe do Carme. Entonces, tanto os afillados vamos metendo a afición a... Por que ti eres o padriño de todos? Son o padriño, pois son máis vellos. Ah, eses claro. Eses son rapaciños, eu teño 65 anos. Ah, bueno, vale. Entonces, a ver, entendes, non? Ben levado, o veterano, eles empezaron, pero eu levo toda a vida levando o Carmen, que é a nosa patrona. Mira, e mañán volves a festa? No, ou solo hoxe? No, hoxe. Eu vin a propósito a procesión. Estamos aquí con Marisa. Marisa, contanos un pouco que é este traxe, de que vai vestida? De peixeira máis ben, porque agora estou jubilada, pero hai 2 anos, pero 22 anos botín vendendo na plaza.
Ata aquí o día de hoxe, rematamos ca procesión e mañán volvemos ca sardiñada. Agora damos paso a publicidade. E xa sabedes, se queredes que vayamos a vosa festa, só tedes que chamar ao 986 710741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Colaboran Hotel Punta Couso, hotel con encanto rodeado de natureza en pleno Parque Natural de Corrubedo, habitación, xardíns con piscina e comedor para eventos, todo para desconectar e relaxarte nun lugar único. Asociación de Empresarios de Ribeira, convidamoste aos nosos vindeiros eventos Vilamar Stock do 8 de agosto e Gastromar do 22 ao 24 de agosto. Merca no comercio local e axúdanos a manter viva a vila. Xeadería Cactus, xeados veganos, ecolóxicos e sen glute, batidos de xeado, café para levar e terraza para gozar de sabores ricos e sans, aberto todo o ano. Electrodomésticos San Pedro, electrónica, electrodomésticos, videoxogos e moito máis. Servizo técnico propio e trato cercano, a túa tenda de referencia en Ribeira. Regalos O Capricho, bolsos, bisutería, maletas, artigos de decoración, temos todos os detalles que imaginas para regalar ou regalarte, todo coas mellores marcas. Centro Médico Ribeira, ecografías 4D, endoscopia digestiva e urolóxica, traumatoloxía e ortopedia, radioloxía digital e panorámicas dentais, especialidades e consultas con cita previa. Neumáticos Lajareu, mantemento integral do teu vehículo, neumáticos das mellores marcas e mecánica rápida, todo para asegurar o bo estado do teu coche e aumentar a túa seguridade. Fisio Ribeira, tecnoloxía Indiva para cicatrización de feridas, control de acumulación de graxa e mellora da celulite, tratamento da dor miofascial e articular, ondas de choque radial e focal de alta frecuencia, a túa saúde en boas mans. Serdeco Contratas, vivendas unifamiliares, reformas, naves industriais, locais comerciais, xestión integral de obras. Serdeco Contratas, servizos profesionais de principio a fin. Moi boas festeiros e festeiros, xa estamos de volta e hoxe domingo comenzamos ca sardiñada. Imos ca sardiñada, imos con moita música, moito ambiente e, sobre todo, moitísima festa. Estamos aquí con Manuel, o capitán da sardiñada. Contanos, Manuel, e que hora levades facendo as sardiñadas brasas? Empezamos ahora ás 12 a plantar luma, ás 12 da mañá. Plantar luma, sí. E cantos anos levades facendo esta festa? Eu xa levo 20... Esta festa era en Ribeira, agora hai 2 anos. Antigamente tamén a había, pero eu é a primeira vez que vin o ano pasado, mas esta a ser aquí en Ribeira. Ah, bueno, só 2 aniños. Sí, pero levo 20 e pico de anos, 60 anos. Somos 7, xa asamos na Guiño hai 15 días logo. Bueno, pois teremos que probar as sardiñas, a ver que tal están. Normal, está ben, hai que probarlas. As sardiñas teñen boa pinta. Contanos como vai a festa, é a primeira vez que vindes aquí? Eu aquí é a primeira vez que veño á sardiñada, parece que vivo aquí cerquiña, Ah, e eres daqui a primeira vez que ves aquí? A novedade. Já dixeron o ano pasado que estaba moi ben, este ano decidín vilas comer. Ai, bueno, e cantos anos levas facendo? Non sei cantos anos levará, pero creo que 5 ou 6 anos que eu me enterei que sí, que fan. É a primeira vez que vin. É a primeira vez que veño. Teño gana delas. Xa nos contarás. Moi ben. Son de Ribeira. É a primeira vez que vindes ou non? Non, é a Levades primeira, vindo cantos sempre. anos? Desde cando nací. Cantos
anos levase facendo esta festa? Fíjate que teño 84 anos, pois debe de levar uns 50 tantos. Tanto? Elo. E a sardiñada que tal? A sardiñada vamos a probarla agora, a ver que tal está. ¿Qué hablas tú? Aquí estoy afónica, no. Estás afónica. Sí, de fiesta en fiesta. De onde? Sí, de fiesta en fiesta, non podo. De festa en festa chamase este programa. Ai, non me dijas. Sí, Adorno ahora aquí, a ver, non podo máis. Che facer unha pregunta, que prefires? A festa de Ribeira de Verán ou Adorna? A festa de Ribeira de Verán. Sí, máis que Adorna. Máis que Adorna, porque con neno disfrútase de outra maneira. Se non tuvera de nenos, Adorna, claro. Horas de cola levades? Nada, 10 minutos. 10 minutos? Sí. Pois isto vai rapidísimo, vexo. Sí, vai moi rápido. Empezou foi nada. Despois de 40 anos que levamos aquí é a segunda vez. Viñamos fai 40 anos e non nos gustou, sí, non nos gustou como organizaron. Pero por que a xente que vive aquí non ven? Porque agora non a facían, fixaron o ano pasado. Isto empezaron a facer o ano pasado? Sí, que estuvo moito tempo sin facela. A facían en Aguiño, en Palmeira, fomos a Aguiño, pero aquí, bueno, vamos oxalá. Bueno, está nos gustando, está ben organizado. Sí, vemos que sí. Bueno, pois disfrutade moitísimo. Pois gracias, moitas gracias. Chao. Llevo 20 años viniendo. ¿Sí? Sí, pero a esto no lo he hecho nunca. Ah, pero viñas veranear aquí a Ribeira. Sí, porque mi marido, su familia es de aquí, de Ribeira. ¿Y qué tal repetiríades pa o ano? Bueno, todos los años, vengo todos los años, o sea que llevo 20 años repitiendo, repetiría, seguro. Qué guay. Bueno, pues... Pero tenéis que venir a Cádiz también, ¿eh? Hombre, claro, que iremos a Cádiz tamén. Sí, claro ¿no? que sí. Claro. Se me echaban para las festas de Cádiz a la bomba, Para carnavales, al pescadito frito, también hay otras cosas. O sea que sí, esto está genial. Mira, pregúntame, ¿qué quieres que te diga? ¿Qué esperas de esta sardiñada? De esta sardilla espero comer. Eres de aquí, ti? Sí, de aquí, nativa de aquí. Porque mira, hoxe a vida a sardiñada xa non fago de comer na casa. Hai que me den 4 ou 5 xa me chexan. Porque si non teño que facer de comer. Entonces un día libre. E as sardiñas gústame, pero na casa cando as facheran moito. É para delas de comer. Así que comemos aquí, en que sea 2 veces ou 3 á cola. E estas festas son as que nos dan un pouco de alegría. Bueno, xa sabedes que ayer saleu a procesión polo mar. Fomos cantar, que nos estamos na coral. Cantamos ali e foi unha maravilla. E cando cantamos a Salve Marinera e empezaron a bailar ca Virgen, a chorar como 2 meniñas. Así que xa ves, miña filla. Espero. O sea, estas festas levádelas dentro. Sí, levámolas dentro. Eu sou moi alegre. Como me poña triste, triste choro, pero se hai que cantar, a primeira son eu. E se non lle gusta como canta, que ven escoitando que cantar é moi bonito. As de Giña, as de Ribeira, as de Queiruga, as de as do Porto de Son, de toda a redonda. Non é polas sardiñas, é por pasalo ben e acompañar aos compañeiros, claro. É a festa e o ambiente. Eso é. O mal é que nos canta o sol aquí un tralletiño. De mal o resto estáse ben, estás á sombra. Pero bueno, o fin é que a bebiña sardiñas. Do resto, ou non é así? É así, é verdad. É logo, Dios de humor para estar aquí. Gracias. Non podes comelas, ou si? Sí que podo, sí que podo. É que están sen comer. Porque ben gastrousaron agora, ben. É típico isto, que hai anos que o levan facendo, moitos anos que facían aquí, donde eran guardias vigilantes, e está ben que non perdan as costumbres, os hábitos de toda a vida, sabes? E me alegro que tamén que disfrutemos moito co que temos aquí, sin ter que desplazarte. Que temos moita belleza e moitas cousas boas aquí e temos que disfrutar delas. Tal este ano, moi ben organizado? Sí, moi ben.
en moitos aspectos, por non decir en todos. Vale, graciñas. Moitísimas gracias. Non que va, grava, dalle a gravar. Que tal a sardiñada? Que tal a sardiñada? Moi boa. Mereceu a pena facer tanta cola para a sardiñada? Sí, nós chegamos de primeiros e bastante ben. Levades cantos anos vindo aquí? É o primeiro. É o primeiro? Sí, a sardiñada sí. E a procesión non? A procesión nós a levamos toda a vida. Como levades a cola? Que? Como levades a cola? A espera. Pois mira, con moito calor, pero bueno. Aquí a sombra tampouco fai tanto. Aquí non. Xa verás aí ese tramo de aí que calor Vai co fai. sol, non? Sí. Sodes daqui de Ribeira? Sí, somos daqui de Ribeira. O sea, levades vindo aquí anos. Pois mira, é o primeiro ano que veño. Non me podo temos creer. a casa É que ao non me lado. podo creer, de verdad. Toda a xente que entrevisto que é de aquí é a primeira vez que ven a sardiñada. Bueno, pois eu si, é a primeira vez, A verdade é que sí. Moi boas, que tal a sardiñada? Moi ben. Sí, está boa. Está boa. Mereceu a pena toda a cola? Sí, claro que sí. Sodes aquí? Sí. Ribeira. En concreto deste barrio. Ai, sí, mire que, o sea, levades vindo a sardiñada bastante. Sí, claro, sempre. Contanos un pouco, tedes algunha anécdota daqui da sardiñada? Pois a verdade é que non. Non. Bueno, pois moitísimas gracias. Pues aquí disfrutando mucho porque hace mucho fresquito. Ti que pensas de que aquí fai fresquito? Sí, estamos aquí, la temperatura comparada con Córdoba se nota mucho la diferencia. Pois eu estou a morrer de calor. Sí, aquí ya estáis muertos de calor, ¿no? Y que es verdad que 30 grados, pero aquí corre la brisa y se nota mucho. Sí, un pouco de brisa sí que corre hoxe. E que opinades das festas daqui de Galicia? Sí, son muy bonitas. Sí, justo. Sí. Repetiríades pa ano vir aquí? Ya el segundo año que repito. ¡Ay, sí! Sí, vine el año pasado. Que tal a sardiñada? Aproveches a sardiñada? Sí, claro, super boas. A máis sardiña de aquí de Ribeira, da confraría. ¡Ai, sí! Claro, estamos aí coa confraría de Ribeira colaborando e, por tanto, unhas sardiñas boísimas e tamén de Ribeira. Pois moi ben, mira ti que ben. É unha pregunta, canto tempo leva a organizar esta festa? Pois leva uns cantos meses. Organizar as festas de Ribeira supón moitos meses de traballo, pero bueno, agora estamos colleitando os seus froitos, estamos vendo unha receptividade da xente moi boa e demais, hai que dicir unha cousa, que esta sardiñada recupérase unha tradición de Ribeira que levaba moitos anos sen facerse e, por tanto, quixémoslle dar a este barrio das Avesadas tamén o seu toque de protagonismo con estas festas e con esta sardiñada. Pois eu teño que dar a noraboa porque dixeronme por aí varias xente que é a primeira vez que está moi ben organizada esta festa. Sí, ademais, bueno, temos unha sombriña que hoxe se agradece para poder comer as sardiñas ao fresco e un grupo de música espectacular aquí tamén de Ribeira para amenizar. Pois moitísimas gracias. Nada, a disfrutar das festas. Igualmente. Lose you never change into something real. I wake up, I can see the perfect sky is dark. I'm not ready late, I'm not ready Mira unha cousa, cando me vou a ver, porque eu despois quero me ver. O xoves. Hai jueves, a que hora? A noite.
A noite, as 11, non? Máis Sí, ou menos, sí. moi ben, pois nada, encantada, un biquiño, meu amor. Encantada. Veña, guapa, bonitas. Encantada, chao, gracias. I'm a little face. This is how I feel. Got a lot of cheese, light and I get on the floor. Illusion in a change into something real. I come shaded by my broken on. Boísimas. A min xa sabedes que as sardiñadas encantanme. A cola hai que levar con calma. Pois vai bastante rápido, Bueno, pois entonces a probalas, están boas? E xa che dixo que están moi boas e merece a pena. Bueno, pois entonces vámonos a comer se están tan boas. Bueno, festeiros e festeiras, pois ata aquí o programa de hoxe. Despedímonos e xa sabedes, se queredes que vayamos a gravar a vosa festa, só tedes que chamar ao 986-710741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais.